O Festival de Habaneras alcanzou a súa 30ª edición con 4 grupos musicais e cheo completo do auditorio. O Concello de Ribadavia acollerá este domingo o musical Unha noite na eira do trigo, un poema musicado de Curros Enríquez. A Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia pecha a 40ª edición de éxito coa marcha do seu director Roberto Pascual. O Club Deportivo Arenteiro comezou hoxe coa renovación de abonos para a próxima tempada, con 4 modalidades. Ola a todos, moi boa noite. Este pasado sábado o Auditorio Manuel María do Carballiño acolleu a 30ª edición do Festival de Habaneras, xa toda unha tradición de cada verán e que ademais sempre enche o auditorio de xente desexando escoitar este concerto musical de corais. Nos estivemos con eles. O Festival de Habaneras acadou este sábado a súa 30ª edición da man do Orfeón do Carballiño. Este evento inundou o Auditorio Manuel María, cheo como cada ano, de sons de outros países do outro lado do Atlántico, entre todos predominando as habaneras. Preto dun centenar de voces foron as protagonistas. Comezou a Coral Polifónica de Arbo, que conta con 30 membros, continuando un dos grupos clásicos deste festival que é a Rondalla Alfaia de Cenge, con 18 membros. Tamén tivo lugar a actuación da Coral Ars Cantorum de Guillade, Ponteareas, con 24 membros. E pechou o acto o grupo anfitrión, o Orfeón do Carballiño, con 25 coralistas, baixo a dirección de Cristian Casas. Vila de Arbo, 2014, o primeiro premio a villancicos... Vamos a actuar 4 grupos. Primeiro, a Coral de Arbo. De segundo, a Rondalla de Cenge. Terceiro, a Coral Ars de Guillade. E finalmente pechamos nós o Orfeón do Carballiño. Esta, como a todas as habaneras, é un ano máis en que temos o evento, o Festival de Habaneras. Consiste en cantar habaneras, inda que polo menos a rondalla vai tocar de outra forma, pero normalmente o festival está pensado para habaneras. E todas as coros, máis ou menos, cantamos habaneras. Para a coral organizadora, este evento é importante e tamén para o Carballiño, sinalando que naceu ao mesmo tempo que o Orfeón, que cumpriu 31 anos, só se interrompeu no ano da pandemia. Cada ano homenaxease a unha persoa relacionada co colectivo. En esta ocasión foi para Serafín López, quen subiu para pechar o acto. O primeiro premio a villancicos... E tamén falando de educación, recordamoslle que o Concello do Carballiño destinará 40.000 euros en axudas para a volta ás aulas. Así, agora traballan nesas bases para que as familias poidan solicitar estas axudas. O Concello do Carballiño traballa na elaboración dunhas bases para a concesión de axudas destinadas á volta ao cole neste mes de setembro. Así, destinarán unha partida de 40.000 euros para axudar as familias con máis dificultades. Serán concedidas segundo o indicador público da renda, o que significa que obterán maior contía as familias con ingresos máis baixos. Poderán destinarse á compra de material escolar, libros de texto ou renovación textil de uniformes ou roupa para a volta ás aulas. Dende a área de educación do Concello anuncian que se farán públicas as bases nas próximas semanas e que neste mesmo departamento ofrecerán toda a información e axuda para a súa solicitude. Vamos a sacar unha axuda de 40.000 euros para as rentas máis baixas, según o IPREN. Saldrán as bases en breve, tanto para material escolar como zapatillas deportivas, chándals, uniformes, o que faga falta. A xente ten que solicitala e dende o Concello, dende a área de educación, que é a miña, estaremos encantados de explicarlle como teñen que facer, non van ter ningún problema. Simplemente, en canto saian as bases, poñémonos a elo, e que se poidan beneficiar o máis número de nenos posibles. Son nenos escolarizados no Carballiño, en calquer cole do Carballiño. Vai ser en base á renda, sí. Vai ser en base á renda. En canto saian as bases, aí vai especificado o IPREN para que cada familia, máis ou menos, poida saber se pode optar a ela ou non.
A unidade móvil do Servizo de Doazón de Sangue estará este vindeiro mércores no concello de Carballeda de Avia e no concello de Avión. A unidade móvil do Servizo de Doazón de Sangue estará este vindeiro mércores no concello de Carballeda de Avia en horario de tarde, dende as 4 ata as 6, e despois desplazarase ata Avión dende as 6:30 ata as 9 da noite. Lembramos a importancia de colaborar coa doazón de sangue para manter as reservas dos hospitais. Recordamos que pode acudir calquera persoa con ou sen cita previa que estea san, sexa maior de 18 anos e menor de 65, non teña unha ciruxía, tatuaxes ou perforacións en menos dun ano, pese máis de 50 kilos e non este tomando medicamentos. E hoxe tamén nos desplazamos ata Ribadavia. Presentaron hoxe unha actuación musical que terá lugar este vindeiro domingo. Trátase dunha noite na Eira do Trigo, un concerto musicalizado dos poemas de Curros Enríquez. O Auditorio Rubén García de Ribadavia acollerá este vindeiro domingo unha nova actuación, seguindo co ciclo cultural deste verán no municipio ribadaviense. Neste caso será o musical Unha noite na Eira do Trigo, unha adaptación do poema de Curros Enríquez musicalizada pola Orquesta Los Tamara. Este musical iniciou a súa andaina un ano atrás percorrendo o repertorio deste grupo guiado polo poemario. Pretenden continuar coa xira presentando esta actuación tamén en exteriores. Mesturan cine, teatro e música, garantindo que o público quedará prendado á historia dende o primeiro momento. Dende o Concello animan a todos a asistir a este evento, unha ocasión para desfrutar da música tradicional e das noites de verán. Bueno, pois Unha noite negra do trigo, que é o poema de Curros Enríquez, un ourensán de Celanova, así que estamos en Ourense e Ribadavia debería acollernos neste, magnífico escenario, non? Pois Unha noite negra do trigo nace que a través do poema vamos percorrendo todas as cancións dos Tamara, non? Pero xa falará Dani aí, se vos explicará un pouco toda a parte musical. Eu simplemente decir que iniciamos fai un ano a andaina deste musical que hasta ahora viñese facendo en interiores, pois está creado para eso, pero que vamos a darlle un pulo presentando en escenarios de exteriores, non? En escenarios que cumpran precisamente as condicións para poñer un musical deste tipo. E pola miña banda, convidarvos, xa que a entrada de balde, que contamos ca axuda da Xunta de Galicia da Consellería de Cultura, e Dani explicaravos máis polo miúdo toda a parte musical. O musical, como ben decía Carlos, foi coller o poema de Curros Enríquez e guionizalo con cancións dos Tamara. Vamos misturando, é unha mistura de cine, teatro e música en riguroso directo. O que sí podemos garantir é que o público que asista á presentación de Unha noite na Eira do Trigo é que dende o primeiro momento vai a quedar enganchado á historia. E logo, a partir de aí, o poema vaise desarrollando con cancións deste mítico grupo ao que homenaxeamos con este musical e, esperamos que asistades todos, pois que o tempo nos acompañe, do resto xa nos encargaremos nós. Esta presentación do musical Unha noite na Eira do Trigo, que poderemos disfrutar del o vindeiro 4 de agosto no Auditorio do Castelo en Ribadavia. É un musical que, como nos dirán agora, acompáñame na presentación Carlos Salleres, que é o produtor, e Dani do Pazo, director musical do musical, valga a redundancia, que é un musical que, como todo mundo sabe, neste xénero, pois une non só
a parte sonora, a parte musical, senón tamén ten unha parte, digamos, teatralizada, unha parte artística diversa e que eu estou seguro que vai ser de agrado de toda a veciñanza, porque ademais é un musical que nos permite recuperar pois a ese grupo clásico dos Tamara e un pouco toda esta historia de Pucho Boedo e os Tamara e eu a verdade é que vou darlle xa a palabra tanto a Dani como a Carlos para que les expliquen detalladamente polo miúdo en que consiste o musical, pero simplemente pois aproveitar esta ocasión e esta presentación para convidar a todo o mundo a que enchan o Auditorio do Castelo. A entrada é de balde, é gratuita, polo tanto é unha ocasión fantástica para pasar unha noite de verán disfrutando dun clásico como era pois Pucho Boedo e os Tamara e disfrutar tamén da nosa tradición de música popular a través deste grupo e disfrutar pois do musical Unha noite na Eira do Trigo. Polo tanto, pola miña banda nada máis que reiterar ese convite a todos e todas para que se acheguen ao Castelo de Ribadavia a disfrutar do musical. E seguimos en Ribadavia. Esta fin de semana pechaba a 40ª edición da Mostra Internacional de Teatro. E ademais tamén pechaba cunha noticia. Así, o seu director artístico Roberto Pascual anuncia a súa retirada ao mando deste evento. No mellor momento do festival nas últimas décadas, o director da MIT, Roberto Pascual, anuncia a súa decisión de deixar o cargo tras unha moi meditada fase de valoración da situación e do que significa para Ribadavia e para Galicia un motor sociocultural destas características. Por un lado, Roberto Pascual valora que despois de 15 anos e 16 edicións na dirección artística do festival é necesario deixar paso a un novo proxecto nun cargo de responsabilidade pública nunha institución cultural como a MIT. Roberto Pascual fará un balance demorado da súa etapa que foi dende a 25 edición ata número 40 no mes de setembro. Será no pleno dese mes no Consistorio de Ribadavia e dará cumprida información e detalles da evolución da mostra estes anos en termos de transparencia, sustentabilidade e progreso profesional e internacional. Ata o mes de setembro non se detallarán as bases e procedementos para a escolla da nova dirección, na cal participará e colaborará. En os deportes, o Club Deportivo Arenteiro comezou hoxe mesmo coa renovación de abonos para os que xa son socios e tamén para a tramitación de novas altas. O Club Deportivo Arenteiro xa comezou a nova tempada tanto no terreo de xogo como noutros moitos. Dende esta mañá o clube comezou coa renovación de abonos e coa alta para todos aqueles que queiran acompañalos neste novo soño. Haberá 4 carnés dispoñibles, o abono xeral, o xoven, o arenteirista e para a base. Na páxina web do club podedes ver todas as condicións e vantaxes dos socios de forma detallada. Para os que queiran facelo de forma presencial, a oficina na rúa Rosalía de Castro, 16 baixo, abrirá no horario de luns a venres de 10 da mañá a 1 da tarde e de 5 da tarde a 8 da noite, e os sábados de 10 da mañá a 1 da tarde. E hoxe, día 29 de xullo, é o Día Internacional do Tigre. Esta iniciativa xurdiu do ata entón primeiro ministro de Rusia, hoxe presidente do país, Vladimir Putin, que reuniu aos líderes dos 13 países que aínda teñen unha poboación de tigres en estado de liberdade. A boa noticia é que, aínda que son moitos os factores que poñen en risco a supervivencia desta especie, os tigres son un dos poucos animais que se reproducen en gran cantidade cando están en cautividade, o que garante que a especie non se extinga por completo. En canto á previsión meteorolóxica para mañá martes, seguiremos con altas temperaturas e pode que algunha presenza de treboada. No Carballiño, 18 graus de mínima e ata 35 de máxima. Na capital do Ribeiro, tamén mesma situación meteorolóxica, 20 graus de mínima e 37 de máxima.
Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda será de Lola Campos, na rúa Calvo Sotelo, número 16. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. O Festival de Habaneras alcanzou a súa 30ª edición con 4 grupos musicais e cheo completo do auditorio. O Concello de Ribadavia acollerá este domingo o musical Unha noite na eira do trigo, un poema musicado de Curros Enríquez. A Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia pecha a 40ª edición de éxito coa marcha do seu director Roberto Pascual. O Club Deportivo Arenteiro comezou hoxe coa renovación de abonos para a próxima tempada, con 4 modalidades.